Ola, chámame Yasmina, teño 37 anos e teño síndrome de Down. Yasmina naceu o 14 de marzo do 87. Nós, cando naceu, non sabíamos que tiña o síndrome de Down. Supémoslo despois de 3 meses a base duns análises que nos fixeran os tres, ao pai, a min, máis a ela. Bueno, foi despois moi duro. Tiñamos eu 24, el tiña 25, e aqueles anos non son como os de agora. Como foi atopar información? Pouco a pouco, en libros ou ir descubrindo nós o día a día. Senón non tiñamos información ninguna. Non sabíamos o que podían chegar a alcanzar da vida, nin sería o día a día xa cando foran persoas xa adultas e todo eso. Bueno, Jess é unha nena super cariñosa, dulce, moi amable, un pouco protestona tamén, a veces, sí. É moi amable, moi cariñosa, pórtase moi ben comigo, non sei que habla moito. É unha persona moi cuadriculada, ten como uns horarios na súa cabeza estipulados, entonces pois sempre ten que merendar ás 5 da tarde, sempre ten que preparar a roupa para o día seguinte ás 7 da tarde, en iso é moi presumida, sempre nos pregunta que roupa colle para levar ao cole ao día seguinte, e despois tamén é moi cariñosa, sempre está encima túa para darche bicos, abrazos. Pode ter unha persona moi cariñosa. Un pouco mandona ás veces, xa que se non se fai algo á súa maneira sempre protesta, e ademais tamén pode dicir que é moi detallista, xa que cada vez que veño de volta para París veño cargada de dedicatorias, postales ou de debuxos que me fai. Dicindo que é super cariñosa, moi alegre e sobre todo que é a mellor irmán do mundo. Bueno, que é a miña prima favorita, para sempre, ela sábeo. É iso, que como tuvemos unha relación tan unida desde pequenas, para min é unha irmán máis. Unha vez que supemos que tiña o síndrome de Down, empezámonos a mover. Empezou a ir á Puebla, fomos á Puebla ali ao centro, ali fixeron un pouquinho de todo. Despois, aos 11 anos, xa viñamos para Rianxo porque abreu aquí, e aparte deso levámola a un psicólogo particular ao Araño, que ali botou 6 anos. A nós con Yasmín, de todo era a base de cartos, había que pagar. As administracións debían de ter un pouco máis de consideración e mirar un pouco máis polas familias. Porque hai veces que tiñamos dinheiro para poder pagar, outras veces non nos alcanzaba para poder pagarlle ao psicólogo. A administración pasaba olímpicamente de nós. O pouco que tiñamos non lo quixeron pechar. Cando naceu Yasmín, aquí en Rianxo parecía un bicho raro. Todo Dios se quedaba a mirar para ela, despois buscaban, pois naceu por isto, por isto, por isto. En cambio, agora nada, tranquilos, son nenos normales, só que teñen unha discapacidade, pero son normales como calquera, porque Yasmín móvese como calquera outra persona, que lle leva máis tempo, pero ela faino. Podo vos dicir que ten unha memoria increíble. Crédeme cando vos digo que nunca conocín a nadie cunha memoria como a dela. Podeslle preguntar sobre calquera acontecemento que se acorde de todo. Gústalle moito bailar, bailar e cantar. Despois gústalle tamén xogar a Nintendo, pero só o fin de semana, sábados e domingos. Ten unha calculadora, da cabeza ten unha calculadora. E andas moito cas tablas? Si, diz que elguei da nova sopa de letras e fago. Eso só o fin de semana. Crucigrama non me vai moito. Tamén fago de dar vista de pronto, que tamén ten. A Yasmín o que máis lle gusta facer no seu tempo libre é facer manualidades ou pintar, ver telenovelas ou cantar no karaoke. Pero tamén lle gusta axudar a miña nai a facer algunha cousa da casa, aínda que ás veces hai que obligala. Un sábado que se levanta, normal, baixa, desayuno, despois vaise a asear, vístese, sillón e a tele. Ás 11 vai buscar o pan, despois cando ven, volve outra vez ao sillón e pasa todo o día no sillón. Se non salimos a nada, está todo o día sentada. Bueno, gustalle moito ver telenovelas, tipo médico de familia, farmacia de guardia. Falamos que tal en amigos, contanos que comeu e así, e vemos telenovelas xuntas. Leva sobre un ano, máis ou menos, indo amigos, e a verdade que sí que se notou o cambio. Vese moito máis
como diría, non espabilada, pero sí que exprésase de outra forma, contanos moitas máis cousas que fai que antes non nos contaba. A verdade é que sí que se notou unha melloría bastante grande. Desde que vai ao centro, pois axudoulle moito pois a hora de comunicarse, sempre que ven, sempre nos conta todo o que fixo no centro, as actividades que realizou ese día, o que comeron no comedor, gustalle moito as saídas que fan, a maneira de interactuar que teñen dentro do centro. Está moi contenta, vese de outra forma, máis, non sei, como se estivera máis contenta, máis animada, ten moitísima ansia en levantarse, xa non fai falta que nadie a chame. Ahora, cando a vou a esperar aí arriba a furgo, xa me di, pois hoxe comemos isto, fun á fábrica, que lle gustaba moito ir á fábrica, pero ahora non vai hasta a primavera. Ela vai moi contenta. Siguió música e novelas, e xa está. Xa sería completamente feliz. Termina a mellor prima, quero moito.